Hola, hola a todos a todas. Benvidos unha vez máis Orienta Consello. Chachán! No anterior Orienta Consello falamos dos erros na entrevista de traballo. Hoxe daremos algúns consellos para complementar a túa plan intervención. Aí va. 1. Leva o teu currículum impreso, por se piden. É unha carpeta. Non metes chapuzas. 2. Ensaya respostas habituais, pero sen memorizar. Senón non será natural. E se non se preguntan lo que aprendiste, podes confundirte nas respostas. 3. Asiste a calquera entrevista de traballo, aínda que non se interese no posto ou teñas poucas posibilidades. Sempre será unha experiencia que te axudará. Hai que practicar. 4. Infórmate ben do posto ofertado. Tens que ter claro o que vas. 5. Escoita con atención ao entrevistador para poder responder correctamente e para preguntar as dúbidas. 6. O entrevistador non é mi enemigo, ata pode darte un traballo. Hai que ser sempre agradable e cordial. 7. Tómate o teu tempo para responder. As frases nunca son boas. 8. Todos cometemos erros. É o normal. Sempre hai que ir mellorando. Lembra estes consellos para tu próxima entrevista de traballo. Estate atento á canle de YouTube de Don Galicia. Gracias por vernos. Unha aperta a todos.